Desta volta comezaremos cos contextos ou context. Como vos digo na documentación, un contexto ou context é un dicionario de datos, vale, unha estructura de datos que se pasa dende a vista ao template. Lembrad que o template era o HTML máis ou menos puro, vale? E a vista pois ten, como se dixéramos, un poquinho máis de lógica. Así que se queremos, por exemplo, amosar variables no HTML, teremos que pasarlle esta información utilizando os contextos. Para elo iremos a nosa páxina principal, que veamos que pasaba directamente código HTML, é dicir, un texto que sería un código HTML, vale? E imos crear un novo contexto, que creamos unha variable que se chamará context, diccionario con dous elementos. Un deles será inventario, será unha lista de elementos, pois elemento 1, elemento 2 e elemento 3. Temos tamén outro elemento que será, para agradecer, simplemente unha cadea de texto. Grazas a túa visita. Moi ben. Agora que temos que facer é engadir este contexto, volve, vale? Agora temos simplemente que devolver un código HTML. Faremos, pois, como vemos na línea, pues, na outra vista, vale? Devolveremos un obxecto render, vale, que recibe como parámetro, que lle pasamos, perdón, como parámetro un request, vale? Tamén hai que pasarlle un template, no caso será home HTML, vale? E o contexto, vale? Como actualizamos, como pasamos ou usamos isto no HTML? Bueno, temos que crear template, creado, ímolo crear, no file, e será un home.html. E aquí recibiremos ese contexto. Primeiro, percorreremos esa, bueno, vamos a crear unha lista, unha lista de HTML. Dentro desta lista o que faremos é percorrer este elemento que creamos, que tamén é unha lista de Python, pois percorreremos esa lista. Para eso teremos que utilizar os tags, vale? Ainda non falamos dos tags, pero se lembrades a documentación, os tags eran etiquetas que podíamos utilizar templates para facelos un pouquiño máis dinámicos, para facer como esa especie de scripting de Python dentro dos nosos HTML. Entón, hai un tag, lembrade que os tags son chave, porcentaxe, vale? E o que facemos é for item in. Aquí non me deixa, non me autocompleta, bueno, por problemas de permisos, non podo instalar plugins, polo que sexa, dá un pouco igual. Vos seguro que na casa traballades moito máis cómodo. Poñemos o nome da nosa lista, que chamamos de inventario, e pechamos o tag. Agora o que facemos é, neste percorrido, neste bucle, faremos será amosar o contido, vale? Vamos este ítem. Fijadevos que desta volta a etiqueta é diferente, xa non é chave porcentaxe, non, senón chave. Isto xa non é un tag, que sería un filter. Vale, é nomenclatura. Realmente nos o que temos que entender é un pouco o que estamos a facer, vale? Entón, isto é un percorrido por unha estructura de datos de Python, vale? Un percorrido dunha lista que ven nese dicionario que é o context, e repechar a nosa, o noso agardar e vamos a probar. E non vai a funcionar, que temos aquí un pequeno erro sintáctico, vale? Corriximos ese erro e vemos que acabamos de misturar contido dinámico con contido estático, vale? Tiñamos outro elemento, se lembrades na nosa vista, tiñamos outro elemento que engadíramos que era simplemente unha cadea de texto. Para engadir unha cadea de texto, o único que temos é que, utilizando unha etiqueta HTML, parágrafo, por exemplo, e desta volta utilizaremos un filter. Así que copiamos o nome da nosa variable, imos template, pegamos e probamos a ver que ocorre. Aí o temos. A pregunta é, por que usamos un filter e non usamos un tag? Porque realmente o filter permite facer cousas, aplicar filtros, valga a redundancia, como isto. Se nos aplicamos dicimos que é un tipo title, fixadevos o que ocurre, vale? Queredes consultar na documentación oficial, aparecevos, pois, todos os tags e filters que podedes, bueno, que podedes utilizar en Django. Podedes consultar o título que acabamos de utilizar
o tedes, vale, dice que convirte unha cadea tipo title case, vale? Especie de camel case, e vedes o que, bueno, formación que fai. Hai un montón delas, vale? Aquí o máis recomendable é utilizar as que se van precisando ese o xeito de ir acostumándose a elas, vale? Non se trata de memorizar todo este tipo de, bueno, toda esta cantidade de elementos que bueno, que se poden utilizar.